Os libros que os seus donos xa non queren poden ter unha segunda vida grazas á Fundación Xoán 23. Pois nada, hoxe temos un mercadillo de libros de segunda man, dos que foron donados durante todo este tempo. A entidade recolle os exemplares para poñelos á venda a prezos moi asumibles e hoxe, co gallo do Día do Libro, montaron un posto diante do Hospital Provincial de Pontevedra. Pois como o Día do Libro, que mellor homenaxe de sacar os libros á rúa e que a xente os compre, que os merque, que para regalar, que o normal, o Día do Libro, regalar un libro. A iniciativa ten ademais outra función, salvar os quioscos que a Fundación xestiona. Son os dous dos hospitais públicos de Pontevedra, Montecelo e Provincial, e a súa actividade viuse moi afectada pola pandemia. O obxectivo destes mercadillos da campaña non é o mantemento dos postos de traballo, dos quioscos, é todo para os quioscos. O do Hospital Provincial aínda temos sorte que está na rúa e a xente sigue acudindo a eles a mercar, pero pensade no quiosco de Montecelo, non hai visitas, está moi limitado por a situación actual, entón aí sí que baixaron moito as ventas. Os libros de segunda man sempre están dispoñibles nestes dous quioscos, nos que tamén se recollen peticións ou reservas. Se hai xente que quere libros, tamén nos chaman, podemos chamar, preguntar por un libro, un pouco nos vamos adaptando a todos os tempos. O noso objetivo ahora é poder que a xente poida ver incluso o catálogo por un código QR, estamos un pouco avanzando en distintas formas de vender. Durante todo o ano podemos facer as nosas doazóns para que a Fundación Xoán 23 poida seguir con esta dobre función, manter os postos de traballo e dar aos libros unha nova oportunidade.